Ben, bos días. Vou a explicar un pouco da unidade 13 que fala de circuitos digitales secuenciales. E esta unidade 13, a diferencia da anterior, que era de circuitos digitales combinacionales, onde nós tiñamos, por exemplo, as portas lóxicas, naqueles circuitos, cando nós metíamos unha entrada, provocaba unha salida. É dicir, as salidas eran función das entradas e de nada máis. Nesta unidade 13 imos ter circuitos secuenciales que, ademais de ter a parte anterior, aquela onde as entradas provocan unha salida, imos ter que estes circuitos teñen memoria. Esa memoria vai influir tamén nas salidas, é dicir, que as salidas van ser funcións das entradas que nos metamos, pero tamén dos estados anteriores dese sistema, dos datos que hai almacenados en memoria. Lóxicamente non imos entrar en memorias moi complicadas, imos a empezar con circuitos moi básicos de memoria, é dicir, que a base da memoria. Igual que as portas lóxicas son as bases dos circuitos combinacionales e despois con eles se poden facer outros máis complexos, como poderían ser pois os multiplexores, os codificadores, decodificadores, etc. Entonces vouvos a resumir así un pouquiño brevemente o que tiña pensado darvos en clase por outro lado, a presentación esta. Entonces, nun circuito secuencial, a salida vai a depender de dúas cousas, das entradas e máis da historia do sistema, é dicir, do que é almacenado na memoria. A clasificación destes circuitos secuenciales, que é en función de se teñen unha sincronía ou non teñen esa sincronía. E van a clasificarse, según ese criterio, en asíncronos ou síncronos. Son circuitos asíncronos aqueles nos que cando nós queremos que cambie de estado, iso pois depende das señales que lle damos ás entradas. En cambio, nos síncronos hai unha señal de reloj. Hai unha señal de reloxo que, por así dicilo, marca o ritmo e a sincronía dos cambios do circuito. Isto é o máis habitual nos ordenadores, por exemplo, cando comprades un ordenador, unha das cousas que podedes mirar é a potencia do procesador. E aí, pois, a parte da capacidade de cálculo que teña, unha das cousas que hai que mirar é a velocidade do reloxo. Cantos gigas opera, é dicir, a que ritmo manda facer os cambios de operación. E iso é unha das señales da potencia dese procesador. Unha señal de reloj ven a ser isto, unha serie de pulsos que van cambiando unha determinada frecuencia. Esa frecuencia normalmente é moi elevada, xa vos falo de gigas nos ordenadores, gigas son 1000 millóns de ciclos por segundo. Bueno, pois esa é o orden de velocidade que teñen hoxe en día os cambios e as operacións nos circuitos digitais. Pero, claro, se nós temos un circuito síncrono e hai unha señal de reloj como esta, vedes que aquí temos 0, 1, 0, 1, é todo ao mesmo ritmo. Que é o que fai... Cal é a señal do reloxo que realmente nos indica o cambio? Bueno, pois aquí realmente imos ter dous criterios. Imos poder establecer que o cambio se fai por nivel, é dicir, cando está en 1 ou cando está en 0, é dicir, cando o reloj este en 0, pois en ese momento é o momento para ler as entradas e facer o cambio en función desas entradas. Entonces, podemos facer con 0 ou con 1 por nivel, pero tamén o podemos facer, e isto é máis preciso en moitos circuitos, por flanco. E que é isto de flanco? Pois no momento en que cambia de 0 a 1 ou de 1 a 0. Flanco ascendente ou descendente, flanco positivo ou negativo. E por que digo que isto é máis preciso? Porque este cambio de 0 a 1 ou de 1 a 0 é puntual, é no momento en que se produce un cambio. En cambio, se nós nos fixamos na señal no nivel que este a 0 ou este a 1 para provocar o cambio, neses instantes que está a 0 a 1, realmente hai moitos instantes. Entonces nós a mellor estamos aí con as entradas, unha entrada que fai cambiar o estado anterior, e como permanece nese nivel bastantes instantes de segundo, un tempo máis ou menos prolongado, neses instantes ao mellor nós non queremos que cambie e vai cambiando porque as señales siguen estando aí nas entradas e o reloj sigue estando activo. Entonces, a veces isto é impreciso e por eso o de flanco é bastante usado. Bueno, xa o veremos en algún exemplo.
Ben, vos decía que estos circuitos secuenciales dependen das entradas, pero tamén dos datos que temos na memoria. Entonces vamos a empezar cas células máis básicas de almacenamento, as celdas de memoria máis básicas. E esas celdas de memoria básicas se chaman biestables. E vamos a ver aquí algúns dos máis conocidos. Por exemplo, un dos máis conocidos é o biestable RS. Básicamente podíamoslo representar así como unha caixa, de feito se representa así o símbolo, aínda que internamente xa vos podedes imaginar que é máis complexo. E no símbolo temos dúas entradas que son S e R. S é set, e R sería reset. Set é colocar a 1 na salida, RS sería resetear, colocar a 0 na salida. E despois temos dúas salidas, realmente é unha e a contraria desa salida. A salida propiamente dita sería Q, pero como nos circuitos normalmente nós necesitamos unha variable e tamén a contraria, pois xa este circuito, este biestable básico, xa trae dúas salidas, trae a propia salida Q e a contraria de Q. É a mesma e a mesma negada, unha salida e a mesma negada. E como funciona este biestable? Bueno, pois xa podedes imaginar que cando nós lle damos a set un 1, como set é colocar a salida 1, a salida vai ser 1. E cando lle damos a reset un 1, a salida vai ser 0. E aquí é o contrario, claro, se aquí temos un 1, aquí un 0, e se aquí temos un 0, aquí un 1. Vale, pero entonces onde está a memoria? Pois precisamente a memoria está nos outros dous casos. Aquí estou falando de cando dou un 0 e 0, 1, e que pasa cando dou 0, 0? Bueno, pois cando aquí poño 0, 0, a salida sigue no estado en que estaba, é dicir, se Q valía 0, sigue a 0, e se Q valía 1, sigue a 1. E que pasa se en vez de 0, 0 aquí dou un 1? Bueno, pois nestes biestables, RS, esa combinación de entradas non debe darse. E non debe darse porque provoca unha situación de inestabilidade. Entonces non se sabe o que vai salir. Entonces, cando usemos estes biestables, evitamos esas entradas 1 e 1. Aquí temos a tabla de verdade de funcionamento deste biestable RS. Pero mellor vémola resumida. Cando RS están as dúas a ceros, a salida vai ser a que había antes. Eso se representa así. A que había antes é Q de T e a que vai haber agora, a posterior, Q de T más 1. Cando as entradas son 0 en set e 1 en reset, como é un 1 en reset e poñer a 0, pois salida 0, independientemente do estado do que houber antes. E cando hai un 1 en set, a salida 1. E neste biestable, como vos decía, as entradas 1, 1 non están permitidas porque provocan inestabilidade. Esta sería a tabla comprimida. Se non a comprimimos, pois eu teño que poñer todas as combinacións de entradas para set, reset e máis o estado anterior. Pero, basicamente, o que me ven a decir é isto. Aquí, se set e reset están a 0, pois se Q valía 0, sigue valendo 0, se Q valía 1, sigue valendo 1. Vale, isto sería o biestable RS. Fixadevos que aquí hai memoria, porque o estado anterior influye no estado siguiente cando as entradas están as dúas a 0. Bueno, aquí temos o símbolo e aquí temos unha representación de como se podría facer con portas lóxicas NAND, NOR en este caso, sencillas. Recordade que a porta NOR pois é a contraria da OR. Entonces podedes pensar un pouquiño como aquí se obtén a memoria. Fixadevos que como temos memoria, eso quere decir que temos que ter de alguna forma almacenado o que pasou antes no sistema. E como con algo que é combinacional almacenamos o que pasou antes no sistema? Pois con unha realimentación. Fixadevos que aquí, aínda que estamos usando portas NOR, estamos realimentando as salidas de forma cruzada. Bueno, podedes averiguar, non vou entrar en detalle, pero podedes averiguar por que se produce inestabilidade en función da tabla de verdade da porta NOR. Vos recordo, basicamente, que a porta OR era aquela na que, cando nós tiñamos dúas entradas, por exemplo, A e B, e tiñamos esta combinación 0, 0, 0, 1, 1, 0 e 1, 1, a porta OR, A más B,
Nos sacaba un 1 sempre que calquera das entradas era un 1 e un 0 solo cando todas as entradas eran 0. E a porta NOR, que é A más B negado, que tamén, se recordades, aplicando o teorema de Morgan, podemos poñer como A negado e B negado, xa podemos ler isto. Isto vai ser 1 cando A vale 0 e B vale 0. A porta NOR é a contrariadora, aquí un 1 e nos demais son ceros. Trasladar esta tabla de verdad para intentar analizar como funciona esta conexión cruzada de portas NOR, onde a salida influye nas entradas. Fixadvos que aquí non hai ningunha señal de reloxo. Se non hai ningunha señal de reloxo, este circuito sería asíncrono, sería un biestable, asíncrono, sin señal de reloxo. Este mesmo circuito que fago con portas NOR se podría facer con portas NAND, cambiando a forma de conectar RS. E aquí, precisamente, vos poño nesta esquina pois unha forma distinta de obter ese biestable RS, pero con señal de reloj. Entonces, se nós queremos meter señal de reloj, pois, aparte de facer esa realimentación cruzada, a señal de reloj metémola a RS cunha porta A. Eso significa que aquí este biestable vai a deixar pasar a señal de SR cando o reloj este a 1. Entonces, de alguna forma, o reloj a 1 é o que está marcando o nivel de cambio. Fixadvos que hai unha porta AN aquí. Cando o reloj é 1 e as entradas reset é 1, aquí temos un 1. E arriba pasa o mismo cassette. Cando o reloj este a 1 e cando deixa pasar a señal ao nivel siguiente, que é o do biestable propiamente dito. Bueno, unha forma sencilla de facer un biestable asíncrono, convertilo en biestable síncrono. Vamos ao seguinte biestable, é dicir, a seguinte unidade básica de memoria, que non é a única maneira de facer memorias. Hoxe en día temos moitos tipos de memorias, iso ven no tema seguinte, moi resumido, pero supoño que xa o vistes tamén en informática. O seguinte biestable é o biestable JK e funciona de forma moi similar ao anterior. Basicamente, o de J podía ser o set do anterior e o K o reset. Tendo en conta eso, a tabla é exactamente igual, salvo con matiz. No anterior non se permitían as entradas un 1, provocaba inestabilidade. En cambio, aquí sí se permiten esas entradas un 1. E que pasa cando as entradas son un 1? Bueno, todas as demais entradas funcionan exactamente igual. 0, 0 mantén o estado anterior, se o estado anterior era 0, sigue sendo 0, e se era 1, sigue sendo 1. J0 e K1, como K é reset, salida 0, reseteamos, salida 0. Q0 e Q negado, o contrario, 1. J1 e K0, como J é set, pois o que facemos é establecer que a salida sea 1. Salida 1, independientemente do que houbera na memoria, de alguna forma estamos eliminando. E finalmente, o estado que antes era inestable, que as dúas estén a 1. Bueno, pois se 0, 0 mantiña o estado anterior, 1, 1, o que vai facer é cambiar o estado anterior. Se antes a salida era 0, agora vai ser 1, e se antes era 1, agora vai ser 0. Isto vai provocar unha oscilación da salida, de 0 a 1 e de 1 a 0. Se nós mantemos estos cambios, imos ter 0, 1, 0, 1. Se mantemos esas entradas a 1 de forma repetida sempre que vaya chegando o reloxo. Bueno, pois vedes que é moi parecido ao anterior. A único matiz é que elimina a inestabilidade para as dúas entradas 1, 1. Aquí tedes unha forma de construir estes biestables JK con portas lóxicas. Vedes que hai realimentación. Aquí asíncronos, estamos metendo a señal de reloj, estamos lo metendo de novo cunha porta de 3 entradas para meter tamén a realimentación. Bueno, non tedes por que entendelo, pero se algún se anima a analizalo, pois pode razonar como este circuito funciona de acordo a esta tabla de verdad. Non é a única forma, aquí tedes outra para construir o mesmo biestable JK, tamén síncrono, tamén se lle mete a entrada de reloj, aquí en vez de unha porta AND, unha porta NAND. Isto que tedes aquí é unha forma de analizar como van cambiando as salidas cando o reloj nun sistema síncrono lle dá señal de cambio. Entonces, fixádevos que aquí, neste diagrama, e nos exercicios hai un par de exercicios que van desto de análisis de señales, de cambio de señales. Ben, pois vamos a analizar estes gráficos onde temos representadas as señales de entrada J e K, o reloj, porque é un biestable síncrono, e as salidas Q e Q negado, que sempre vai ao revés de Q, porque precisamente
O que temos é unha mesma salida e a salida negada, entonces sempre teñen que ir desa forma. Entonces, o primeiro que temos que saber é como actúa aquí o reloj, é dicir, se é por flanco ou se é por nivel. Fixadvos que aquí neste diagrama me están marcando flancos positivos, é dicir, cando o reloj pasa de 0 a 1, aquí, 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 aquí e aquí. Bueno, pois como é un sistema síncrono por flanco positivo, xa vos direi cal é o símbolo, pois temos que analizar como están as señales nese momento, porque nese momento, cando o reloj indica ao sistema que ten que ler as entradas e cambiar a salida. Entonces, empezamos co primeiro flanco. No primeiro flanco, J está a 1 e K a 0. J a 1 significa set. Set é dicir poñer a salida a 1. Pois ponse a salida a 1. Esa salida vai permanecer a 1 hasta que haxa outro cambio nas entradas ca señal de reloj. O seguinte flanco que temos que ler é este. E aí como están J e K? Pois J a 0 e K a 1. K é reset. Pois significa que hasta ese momento a salida era 1 e xusto nese momento pasa a 0. Volvemos ao seguinte flanco da reloxo e lemos as entradas. Sigue sendo K1, reset, e J0. Vale, pois siga a señal a 0. Vamos hasta o seguinte flanco e lemos as entradas. J1 e K1. J1 e K1, que nos indica eso? Pois J1 e K1 neste biestable. JK indica que o estado anterior debe cambiarse. E o estado anterior era un 0, pois pasa a 1, oscila de 0 a 1 e de 1 a 0. Pois en este caso estaba a 0 e pasa a 1. Vamos ao seguinte flanco. No seguinte flanco, lemos as entradas e siguen J1 e K1. Nos indica outro cambio, pois como viñamos de 1 hora, pasamos a 0. E temos que ir hasta o seguinte flanco. E no seguinte flanco as dúas entradas siguen un 1, polo tanto volvemos a cambiar e prodúcese unha nova oscilación. Vale, pois así se lee un diagrama cas entradas e o reloxo para ver como van oscilando as salidas en función desas entradas. Vale, vamos a ver un terceiro biestable que realmente é un dos anteriores modificado para usos moi concretos. É o biestable T. É o biestable T, como vedes aquí, é o JK, pero cas entradas unidas, puenteadas. Transformamos as dúas entradas nunha sola. É dicir, que aquí só imos poder meter un 1 ou 0, 0. E que pasa nun JK? En este caso, nun T, se metemos un 1 e 0, 0. Se metemos 0, 0, deixamos o estado anterior. E se metemos un 1, o que facemos é cambiar o estado anterior. Entonces, cando a entrada é 0, salida a que había. Cando a entrada é 1, salida a contraria de a que había. Provocamos unha oscilación. Xa veremos algunha aplicación nos contadores. O seguinte biestable tamén é conocido porque é un biestable D. Tamén se chama Delash e, bueno, cerrojo ven do inglés e, bueno, como funciona este biestable? Pois, cando a entrada é 0, a salida é 0 e cando a entrada é 1, a salida é 1. E podedes pensar, se entrada 0 provoca salida 0 e entrada 1 provoca salida 1, de que sirve este sistema? Realmente non fai nada, non ten memoria, sí, pero provoca salida 0 no estado siguiente. Aí hai unha memoria que está almacenada e que se vai movendo. Entón, eu provoco agora un 0, pero na memoria había outro 0. Realmente o 0 que estou provocando é novo, non é o que había. Entón, o que vou tendo é unha secuencia de ceros e uns que en determinados casos, por exemplo, nunha memoria me pode interesar, que eu vou traducindo. Eu a mellor quero ir movendo ceros e uns nunha cadena, pois tiña un 0 e agora hai na cadena outro 0, pois vou pasando o 0 e vou trasladando os movendos. Iso vai se chamar máis adiante rexistro de desplazamento. Vale? Esas celdas, esos biestables que acabamos de ver, son as celdas básicas de memoria. E a partir delas, pois se fan circuitos máis complexos. Vamos a empezar con outros circuitos que xa son un pouquiño máis complexos e que parten dos anteriores para facer cousas máis elaboradas. E un dos máis típicos son os contadores. Dos contadores xa falamos, por exemplo, no tema de sistemas de control, cando, por exemplo, nós tiñamos que medir a velocidade angular dun eixe, tamén nos exercicios apareceu para medir a velocidade angular dun coche. Unha das formas que había era, por exemplo, este esquema. Nós temos un LED de infrarrojos, temos un disco ranurado que está xirando co eixe do que queremos medir a velocidade e entonces estos impulsos de luz
son lidos ou son interrompidos no fotodiodo en función da velocidade que leva esta roda ranurada. Entonces, os impulsos de luz que chegan a este fotodiodo son as señales que queremos contar para despois traducir esas señales, ese número de impulsos en velocidade angular. E como contamos os impulsos? Bueno, os impulsos realmente veñen a ser uns e ceros. Co circuito digital adecuado, imos tomar o impulso de luz que chega como un 1 e a falta de impulso como 0. Pois non estamos contando uns e ceros. E como contamos uns e ceros? Pois cun contador. Como se fai en contadores? Hai moitas formas, pero unha moi sencilla é, por exemplo, unindo biestables dos que acabamos de ver. Aquí neste esquema, é un dos exercicios que vos pido ao final do tema, temos un contador feito por 4 biestables JK. E fixadevos como están conectados estes biestables JK. Bueno, para empezar é síncrono. Fixadevos que aquí no primeiro temos señal de reloj e aí entra os pulsos de reloj. Pero se nós, en vez de querer contar pulsos, quixeramos contar, por exemplo, os pulsos de luz do sistema anterior, pois aquí, en vez de meter a señal de reloj, metíamos os pulsos que veñen do fotodiodo anterior e entonces contábamos os pulsos de luz e a velocidade angular daquele eixe que estábamos mirando. Vale, e agora fixadevos, todas as entradas dos 4 biestables, este é un contador de 4 bits, un contador de 4 bits vai nos dar para contar desde 0 hasta 15, é dicir, 16 combinacións, 2 elevado a 4. Vale, aquí van. Todas as entradas JK dos 4 biestables aquí están a 1. Que significa que están a 1? Pois que o que imos facer na salida é cambiar o estado anterior. Cando nós teñamos unha señal de reloj activa, imos cambiar un 1 por un 0 e un 0 por un 1 na salida. Entonces, se nós partimos de que todos están a 0, e iso normalmente hai unhas entradas que se chaman clear, que é para poñer todo a 0, para borrar todo o que había na memoria, pois, cando chega o impulso de reloxo, o que imos facer é o 0 vai cambiar a 1 e o 1 a 0, respectivamente. Pero, claro, vamos a analizar un por un as salidas dos 4 biestables que están conectados en serie. Fixadevos que, se ven no primeiro biestable, a entrada é o reloj, os pulsos de reloj, ou os pulsos do fotodiodo. No segundo biestable, a entrada é a salida do primeiro. No terceiro biestable, a entrada é a salida do segundo. E no cuarto biestable, a entrada de reloxo, é a salida do terceiro. Vale, e como vai afectar isto ás salidas? Pois fixademos. Aquí, cada vez que o reloj pase de 0 a 1, é dicir, en flanco, por que sei que é en flanco? Bueno, pois por este trianguliño que ten aquí. Non sei se o vedes ben, pero cando nós queremos poñer que un biestable, por exemplo, este biestable JK, é síncrono por flanco positivo, ponse así. E se queremos poñer por flanco negativo, é dicir, cando pasa de 1 a 0, poñémoslle un circuliño diante e a señal de cambio xa sería por flanco negativo, non por flanco positivo. Se non leva ese trianguliño, non é por flanco, sería por nivel. Aquí meteríamos a señal de reloj e xa, como non hai trianguliño, temos que tomar o nivel e non o flanco. Pero xa vos adianto que é moito máis preciso o flanco, xa sea positivo ou negativo, que é o nivel, polo que vos decía antes, de que o nivel se mantén aí un certo tempo e mentres vai cambiando. En este caso iría cambiando de 0 a 1, mentres o nivel estuvera a 1 no reloxo. Vale, volvemos ao sistema. Entonces, cando as entradas son un 1 e chega a señal do reloj, a señal do reloj cambia a un ritmo. Bueno, pois cando pasa de 0 a 1, a salida, se estaba a 0, pasa a 1. E agora temos que volver, fixadevos, o reloj vai de 0 a 1, supoñamos que esta fora a señal de reloj para que se ve máis grande, cando cambia aquí de 0 a 1 é cando provocamos cambio na salida, pero agora temos que esperar a que volva de 0 a 1 aquí para provocar cambio na salida. Entonces, cando volva a cambiar de 0 a 1, se aquí pasou antes de 0 a 1, agora imos de 1 a 0. Fixadevos que o que imos ter a salida é unha secuencia de ceros e uns, pero a mitad de rápido que a entrada de reloj, porque temos que esperar 2 ciclos para que haxa cambio na salida, porque como vai por flanco,
non é pasar de 1 a 0 e de 0 a 1, é cando pasa de 0 a 1, e para iso ten que pasar 2 ciclos. Polo tanto, a señal que temos aquí na salida é como a de reloxo, pero a mitade rápida, é dicir, máis lenta, o doble de lenta. E esa señal de reloxo é a que metemos no segundo biestable, como reloxo. E pasa o mismo que no primeiro, as salidas aquí prodúcense por flanco positivo, pois o que imos a ter é unha secuencia de ceros e uns, pero é a mitade rápido, o doble de lento. Entonces temos a mesma señal, pero oscila a mitade rápido. E o mesmo pasa no terceiro e no cuarto. O que imos tendo é a secuencia de ceros e uns, pero a mitade rápido. Fixadvos que o que temos aquí, eu aquí teño 0, 1, 0, 1, 0, 1, en cambio aquí teño 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. E aquí teño 4 ceros, 4 uns, 4 ceros, 4 uns. E no último, 8 ceros, 8 uns. Se recordades, esa era a metodoloxía ca que nós facíamos a tabla de verdade de 16. Fixadevos que aquí o último sería 8 ceros, 8 uns, o penúltimo 4 ceros, 4 uns, 4 ceros, 4 uns, o anterior 2 ceros, 2 uns. Que estamos tendo? Entre os 4 estamos tendo unha secuencia de ceros e uns que nos están contando entre os 4 os números do 0 ao 15. E por eso temos un contador. Un contador que vai de 0 a 15. E simplemente o único que fixemos é conectar todas as entradas dos JKs a 1 para que oscile de 0 a 1 e de 1 a 0 e todas as señales de reloj conectadas en secuencia, é dicir, no primeiro si entra unha señal de reloj ou a señal que queremos contar e a salida do primeiro é a señal do reloj do segundo porque vai a mitade rápido e a salida do segundo é a entrada de reloj do terceiro e así sucesivamente. Bueno, pois con este sistema, se nos collemos as 4 salidas, xa temos un contador que vai de 0 a 15, con 16 números, polo tanto. 4 bits, 16 números. E fixadevos que este último é o que oscila máis lentamente. Entonces, este último é o que na tabla de verdade sería o Q3, o seguinte Q2, Q1 ou Q0. É dicir, o bit máis significativo e este o menos significativo. Vale, pois xa temos un contador que se chama de propagación porque de alguna forma imos propagando a señal de reloxo dun a outro. Aquí tedes un exemplo de simulación en Cocodrilo dun contador de 4 bits, vai de 0 a 15, e é un contador basado en biestable JK, donde as entradas JK de todos os rexistros están a 1, entonces os estados van oscilando de 0 a 1 e ao ir trasladando esos ceros e uns temos o contador. Para visualizar mellor as salidas, puxenlle un visualizador, unha lámpara que se ilumina con un en rojo cando hai un 1 e en blanco cando hai un 0. E para visualizarlo ainda mellor, ainda que o contador vai de 0 a 15, conecteino a un display de 7 segmentos que nos permite visualizar do 0 ao 9, os outros non. E como aquí temos código binario e o display usa o seu propio código, tuvemos que usar un codificador intermedio que traduce códigos, en este caso de binario a 7 segmentos. O codificador vístelo no tema anterior. Bueno, un exemplo sencillo de como simular con Cocodrilo. Como as corrientes do display están limitadas, pois poñemos as resistencias pertinentes aos diodos do display e xa temos o simulador. Vale, aquí teño unha variante. Fixadvos primeiro, temos 3 biestables, tamén JK, miramos as entradas, as 3 a 1, pois ven a ser o mismo, só que como teño 3, en vez de contar desde 0 hasta 15, 16 combinacións, conto desde 0 hasta 7, 8 combinacións. E tamén miramos o reloxo. O reloxo, vedes que é por flanco negativo, é dicir, cando pasa de 1 a 0, nese cambio de 1 a 0 do reloxo, é o que imos establecer como señal de cambio. Bueno, e aquí eso pois vai a provocar o cambio nas salidas. Imos ter tamén unha secuencia de 8, aínda que se facedes a tabla partindo de 0, 0, 0, veredes que aquí a secuencia vai ao revés polo tema do flanco negativo. Bueno, hai trucos para solucionar eso, non imos entrar en detalle. Esos eran contadores de propagación. Aquí chama ya síncrono porque realmente non temos un reloj para todos. O reloj
Bueno, aquí realmente non hai reloj. Fixadevos que a entrada pode ser calquer cousa, non ten por que ser un reloj, por iso se di asíncrono. Se houbera unha señal de reloxo, sería asíncrono. Isto que temos aquí, fixadevos que é outro contador, pero é asíncrono e parecese moito aos anteriores, as entradas tamén están a 1, pero hai unha pequena diferencia. Fixadevos que, a parte de ter JK, ser reactivo por flanco negativo, o trianguliño e o círculo, pois ten unhas entradas clear. O de clear é de poñer todo a cero. Ao mellor estamos contando e nun momento dado queremos volver a empezar en cero e damos as entradas clear que van independiente do reloxo e xa se pon todo a cero. Pero ademais vemos que aquí hai unha porta NAND. E que nos di esa porta NAND? Bueno, pois esa porta NAND ten como entradas Q1 e Q3. Pois neste contador temos entonces que a entrada clear, a que limpa todo, a que pon todo a cero, depende de Q1 e de Q3 a través desta porta NAND. Pero como actúa entonces esa porta NAND? Bueno, recordade que unha NAND é unha AND negada, pero temos aquí esta negación, pero ao mesmo tempo a entrada clear tamén está negada. Entón temos dúas negacións. Realmente o que temos é Q1 e Q3. Que significa iso? Pois que cando Q1 e Q3 sean ao mesmo tempo 1, imos poñer todo a cero. Entonces, imos son 4 díxitos, imos son a tabla de verdade. Cando Q1 e Q3 cheguen a 1 aos 2, pois fixadvos temos 0, 1, 2, 3, 4. O primeiro 1 que imos ter é aquí, no número 10. É dicir, que cando o contador chega a 10, limpamos todo e volvemos ao cero. É un contador que vai de 0 a 10. En vez de ir de 0 a 16, a 0 a 15, perdón, vai desde 0 a 10. É unha forma de facer un contador un pouquiño distinto ao que tiñamos, simplemente metendo unha porta NAND que resetea todo chegado a un determinado punto. Pero igual que puxemos esta porta, pois podemos poñer outras para que a secuencia de conteo sea unha totalmente distinta a que nós temos por defecto. Podemos establecer con portas lóxicas toda a variedade de contadores que nos interese. Vale, vamos ao seguinte. Imos volver sobre contadores despois nos exercicios, pero vamos ao seguinte circuito. O seguinte circuito secuencial que imos ver é o rexistro de desplazamento. Que é un rexistro de desplazamento? Bueno, pois un rexistro é unha memoria, por exemplo, podría ser esta, unha memoria que como as que usades en móviles, en ordenadores, que as memorias se poden ler en paralelo ou en serie. Se eu, por exemplo, teño unha memoria como esta, que ten 8 bits almacenados, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale, esta é unha memoria, e os datos nesta memoria podo lelos, podo escribilos, e podo lelos en paralelo, é dicir, cargalos todos de golpe, ou podo lelos en serie, é dicir, ir metendo por aquí ceros e uns e ir desplazando isto para lá, a outro contador ou a outra memoria. Entonces, realmente vou movendo os ceros e uns que hai nesta memoria á dereita ou á izquierda. Para que pode ser importante eso? Bueno, pois, por exemplo, para facer operacións ou de mover os números, cando eu teño, por exemplo, aquí un 1, se eu o movo para aquí e poño un 0, realmente estou multiplicando por 2. Isto era, antes de poñer o 0 era 1 e 2, 3, e agora que poño 0 é 2 e 4, 6. Estou pasando de 3 a 6. Estou multiplicando por 2. O mesmo pasaría con 1, 0, 1. 1, 0, 1 sería 1, 0 en 2 e 1 en 4. 4 é un 5. Isto sería o 5. Se eu o movo para aquí e añado un 0, tería 0, 1, 0. Tiña 5 e agora teño 2 e 8, 10. Estou multiplicando por 2. Multiplicar por 4, pois realmente pois sería mover 2 espacios, por 8 3 espacios. Multiplicar por 3, pois a mellor é mover un espacio para multiplicar por 2 e sumar o propio rexistro. Bueno, pois así, con combinacións de desplazamentos e operacións lóxicas da unidade aritmético-lóxica, se fan operacións que para nós poden parecer máis complicadas e un ordenador con ceros e uns realmente só fai desplazando ceros e uns e operando ca unidade aritmético-lóxica. Non vimos un sumador porque non tuvemos clase, un restador, pero son circuitos relativamente sencillos que se fan con portas lóxicas das que vimos no tema anterior, das que vistes no tema anterior.
Vale, entonces, un registro de desplazamento, o que colle unha secuencia de ceros e uns, tenos en memoria, e despois, cando nos queremos, desplazamos a dereita ou a izquierda, e tamén poden ser síncronos ou asíncronos. Cando teño unha señal de reloj, pois é un síncrono, e cando non teñen é asíncrono. E aquí temos un registro de desplazamento moi sencillo, que como ten unha señal de reloxo, pois é síncrono. E fixadevos que está feito con biestables D, aqueles onde metíamos un 0 e salida un 0, onde metemos un 1 e salida un 1. Entonces, que facemos para desplazar? Cando a señal de reloj non lo indica, xa sea por flanco ou por nivel, como aquí non hai trianguliños, supónse que é por nivel, pois cando ese reloxo non lo indica, a entrada que temos aquí pasa ao seguinte. Por qué? Porque se aquí temos un 0, o que facemos é que no seguinte a salida é 0. Se aquí temos un 1, como este é un biestable D, provoca un 1 na salida seguinte. Entón, o que estamos facendo é levar o 0 daqui a aquí, o 0 daqui a aquí, o 1 daqui a aquí. Estamos movendo, pois temos un rexistro de desplazamento. Entonces, un rexistro de desplazamento é algo tan sencillo como unha memoria que vai desplazando os datos entre as distintas celdas que ten nesa memoria. Bueno, aquí temos outro exemplo dun rexistro de desplazamento síncrono. Acabo de comprobar hai un momento que o esquema este, que o diagrama este que teño aquí non se corresponde co de arriba, ahora vos explico por qué. Pero basicamente o que temos é o mismo, un rexistro de desplazamento onde nós podemos ler en paralelo os ceros e uns que haxen nos 4 biestables. Temos 4 ceros e uns, son moi poucos porque sabedes que hai miles de millóns de datos nunha memoria dun ordenador, por exemplo, dunha cámara fotográfica. Pero para empezar a estudiar a base nos sirve con exemplos sencillos. Vale, e se miramos o símbolo deste rexistro de desplazamento, vemos que é síncrono por flanco negativo. Ten un trianguliño e ten un circuliño. E además ten unha entrada clear por se queremos borrar todo o que hai en memoria para volver a cargar outros datos. Vale, e o diagrama este que temos aquí, pois arriba de todo temos os datos. Entón temos un dato que ten esta secuencia. E nós ímolo desplazar, pero polo que estou vendo aquí, bueno, temos a entrada e borrado. Fixadevos que aquí, cando empezamos, facemos un borrado. Aquí o borrado ten un circuliño tamén, é dicir, a señal de borrado é un 0, non un 1. Bueno, pois aquí facemos un borrado para que todo empece a 0, e agora empezamos a trasladar estes datos serie ao longo de todos os rexistros. Bueno, se eu miro as salidas de F1, xa digo que este diagrama non se corresponde con este, teño F1, F2, F3 e F4. Bueno, esta é a señal de datos, a de arriba, e vemos que aquí temos a mesma señal en F1, aquí temos en F2 a mesma, pero desplazada, en F3 a mesma, pero desplazada, en F4 a mesma, desplazada. Realmente o que estamos é arrastrando os uns e os ceros a través dos 4 rexistros, das 4 celdas do rexistro de desplazamento. E como se fai eso? Bueno, pois miramos cando se produce o cambio, por exemplo aquí, vedes que esta entrada de datos se leva aquí a salida no momento este en que o flanco é positivo. Por eso non se corresponde co de arriba, porque arriba sería flanco negativo. Vale, pois en este momento leo o dato e paso ao rexistro seguinte. Pero para que pase F2 ten que pasar todavía un ciclo de reloxo. Entonces imos ao seguinte flanco e agora o dato está a 0, entonces no primeiro rexistro pasámoslo a 0, pero o segundo rexistro que toma a entrada do primeiro lê un 1. Bueno, pois agora o 1 que había no primeiro pasa ao segundo. No seguinte flanco vai pasar ao terceiro e no seguinte flanco de reloxo vai pasar ao cuarto. E así imos desplazando os ceros e uns que hai nesa memoria dun rexistro a outro. Bueno, un rexistro de desplazamento que, sin entrar en detalles, ten moitas aplicacións en operacións, por exemplo, matemáticas das unidades aritmético-lóxicas. E tamén para mover datos na memoria, aínda que hoxe en día se tende a cargar e a ler e a escribir en paralelo, isto de ler e escribir en serie a veces ten utilidade para ir secuenciando a información e analizando. Vale, outro esquema moi similar, pero agora en vez de usar un latch T, un biestable D, usamos un JK. Pero usamos un JK puenteado. Fixadevos que as entradas JK temos unha entrada sola e lévase a J e lévase negada a K. É dicir, que realmente se eu poño aquí un 1, vou ter un 0, J1 e K0,
E se teño un 0, vou ter 0, 1. Realmente vou ter 1 e 0 como no caso anterior, 1 e 0. Cando teña un 1 vou a levar un 1 á salida e cando teña un 0 vou a levar un 0 á salida porque é o reset. Realmente estou facendo o mismo que no anterior, que no caso do D. Un 1 me traslada un 1 e un 0 me traslada un 0. E tamén é síncrono, e é síncrono por flanco positivo. Vale, e abaixo pois teño un esquema similar. Pois teño tamén las D, teño 4, e vou desplazando os datos, entran na entrada D, con sincronía por flanco, e vanse trasladando entre os distintos biestables dese rexistro de desplazamento. Que como o funcionamento dos biestables é similar, puenteando uns se pode facer o mismo cun JK, cun RS, cun D, cun T. Basicamente as funcionalidades son semellantes, aquí é simplificar. E esta sería a idea, pois imos operando desplazando os ceros e uns. Pois, por exemplo, para sumar, para multiplicar, para dividir, pois hai reglas que nos permiten sumar e multiplicar con desplazamentos de ceros e uns. Bueno, e vamos aos exercicios que entendo que vos resulten difíciles porque non vistes nada parecido antes. Entonces, vos comento un pouquiño. Vou ter que volver a cargar porque me dei conta de que aquí falta o esquema. Vamos primeiro ao primeiro ejercicio. Determina la señal en la salida Q del biestable asíncrono JK a partir deste cronograma. Bueno, pois un cronograma xa acabamos de ver como funciona. Teño a secuencia de ceros e uns para J, de ceros e uns para K, e teño que ver que salidas teño. Pois nada, simplemente ler. Vou lendo de izquierda a dereita. Entonces, no, en este caso vai ao revés. Normalmente depende como se interprete. Vou interpretar que este é a primeira, A, B, C, D, pola letra máis que nada. A primeira, B a segunda. Entón, a secuencia de salida sería en A, J1 e K0. Pois J1, Q1, salida 1. En B, 0, 0. 0, 0 mantén a salida anterior. Tiña un 1 anterior en A, pois en B sigue sendo 1. Entón vou tendo un 1, pois vou dibuixando o cronograma que me saile nesta secuencia de ceros e uns para J e para K. Ben, pois xa teño aquí o exercicio co diagrama que vos enviarei agora con enlace do vídeo. E me di, determina gráficamente, é dicir, facer outro diagrama con estos, debaixo das anteriores, la señal en la salida Q del biestable asíncrono JK a partir del cronograma siguiente, en cada uno de los siguientes casos. Caso 1. El disparo se realiza por pulsos. Bueno, pois por pulsos supoñemos que é por nivel. Entonces, nós o que temos que facer é, vamos a ler de izquierda a dereita, porque aquí está A, B, C, D, e temos que ler como están as entradas cando o pulso da reloj está a 1. Tamén podría ser a 0, pero bueno, vamos a supoñer que é a 1. Entonces, por exemplo, aquí teño reloj a 1. Entonces, aí teño que ler as entradas J1 e K0, hasta aquí J1. Bueno, pois hasta aquí, como J1, a salida vai ser 1. Pero aquí sigue a 1 e agora J pasa a 0. Pois se J pasa a 0 e K a 1, teño que pasar a salida a 0. Entonces, hasta aquí, que é onde temos que ler, porque a señal de reloj está a 1, hasta aí a salida sería 0. Agora, mentres a señal de reloj este a 0 non hai cambios, e volvemos á señal de reloj a 1 en B, e temos que volver a ler as entradas. E as entradas son 1, 1. Pois hai que cambiar o estado anterior. Bueno, pois así, ir lendo a secuencia de entradas para cando o reloj está a 1, mentres este a 0 non hai cambios do estado anterior. E vemos se temos que cambiar o estado anterior ou non cambiálo, se deixalo a 0 ou a 1 ou cambiálo. Entón, seguir a secuencia. Neste exercicio, ao contrario deste, vamos ler de izquierda a dereita. Empezamos sempre entendendo que A é a primeira señal, B a segunda, C a seguinte e así sucesivamente. Vale, ejercicio 3. Diseña un contador asíncrono con biestables JK que cuente del 0 al 15. Contador asíncrono, é dicir, sin señal de reloj. Bueno, pois xa vos puxera aí un momento un exemplo dun JK que vai de 0 a 15. Este mismo. Este ten señal
señal síncrona, pero vale, simplemente quitando a señal do reloxo e poñéndolle unha entrada de datos, ese xa sería un contador asíncrono. Entonces, ese xa estaba visto. E ese xa está. O que é bastante máis difícil, vou vos facer un exemplo, pero entendo que vos resulte difícil, é o seguinte: utilizando un biestable JK e puerta SANT, diseña un contador síncrono que realice la siguiente secuencia de conteo: 01730. É dicir, que vaya pasando de 0, o seguinte estado sea un 1, o seguinte un 7, o seguinte un 3 e o seguinte un 0. En vez de poñer todas as entradas a 1, nós temos que estudiar a secuencia para que cando este un 000 en todos os biestables, o seguinte estado sea 001, que sea 1. Entón temos que facer tablas e facer un problema que en vez de facérvolo con esta secuencia vou a facelo con outra calquera. Fun preparando xa aquí unha tabla hai un momento para simplificar un pouquiño e tardar menos tempo. Entonces, en vez de facer esa secuencia 0173, vou a facer esta, por exemplo, 14701. Entonces, nós o que temos que facer para resolver este problema, xa veredes que é un pouquiño largo e un pouco lioso, teño que poñer o estado actual é o seguinte. Chamolle Q3, Q2, Q1, os tres biestables que vou a usar. Por que 3? Porque aquí teño números entre o 0 e o 7. Con tres biestables me dá, porque os tres biestables contarían desde 000, que é o 0, hasta 111, que é o 7. Pois con 3 é suficiente. Se tuvera un 9 xa tería que ir a 4 biestables. Entonces, eu que teño que poñer as tablas dos estados actuales e dos seguintes. Entonces, cando eu teña 000, que é o número 0, este é o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Do 0, se seguimos esta secuencia, o seguinte estado ten que ser un 1. Entonces, o que quero despois de 000 é que me pase a 1, perdón, tenme que pasar a 1. O 1 é 0, 0, 1. Así. Deste estado tenme que pasar a 1. O seguinte é o 1. Despois do 1 ten que vir o 4. Como poño o 4 en binario? 1, 0, 0, 0. Isto vale 1, 2, 4. Con poñer un 1 no 4 xa me valdría. E senón, a outra metodoloxía era para pasar o 4 a binario, teño que ir dividindo entre 2, 4 entre 2 a 2, resto 0, collo ese resto, 2 entre 2 a 1, resto 0, e collo o último cociente tamén. 1, 0, 0, lendo da baixo arriba, 1, 0, 0 e o 4 en binario. Pero é máis intuitivo se sabedes que cando eu teño un número así, isto vale 1, isto 2, 4, 8, 16. Entón, se eu quero un 4, con poñer aquí un 1 e 0 en todo o demais, xa teño un 4. Vale, entonces, despois do 1 ten que vir o 4. Agora aquí teño un 2, pero o 2 non quero que forme parte da secuencia. Entón non vai aparecer, dame igual o que veña despois do 2 porque non vai formar parte da secuencia. Cando poño que me dá igual, poño cunha cruz ou cunha rayiña para decir que é indeterminado. Aí podo poñer as entradas ou as combinacións que queira porque non se vai a dar ese caso se o contador funciona adecuadamente. Co 3 pasa o mismo, non forma parte da secuencia, dame igual o que veña despois. Co 4, despois do 4 ven o 7, e o 7 é 1, 1, 1. Despois do 5 non forma parte da secuencia, me dá igual o que aparezca aí. Despois do 6, o mismo. E despois do 7 ven o 0, pois despois do 7, 1, 1, 1, ten que vir o 0, 0, 0. Vale. Entonces, eu xa teño que a partir deste estado actual quero este como estado seguinte. E agora teño que buscar, como teño que facer este contador con biestables JK, que combinacións de JK me permiten facer estes cambios, pasar de 00 a 0001. Vale. Para facer isto, teño que recordar como cambiaba un biestable JK. Entonces, nun biestable JK, vos recordo, se eu quero pasar de 0 a 0, por exemplo, aquí, de 0 a 0, se eu quero pasar de 0 a 0, recordade que isto vou non facer con tres contadores, con tres biestables para ter un contador de tres estados. Entonces, eu vou ter aquí J3 e aquí K3, aquí vou ter J2 e K2
E aquí J1 e K1. Podía empezar en 0 e non en 1, pero bueno, empecé en 1. E neste vou ter a salida Q1, aquí Q1 negado, aquí vou ter Q2 e Q2 negado, e aquí Q3 e Q3 negado. Nun contador tradicional eu uní este J1 e K1 a 1. E despois metí allí unha señal de reloxo e xa estaría. Como o contador que imos facer é síncrono, pois temos que meterlle aquí a señal de reloj a todos. Entonces, donde nós imos afectar para que a secuencia non sea 1, 2, 3, 4, senón outra distinta, é as combinacións de entrada JK. E é o que teño que averiguar agora. Entonces, vamos a recordar como tiña que actuar un biestable JK para pasar de 0 a 0. A ver, nun biestable JK, cando eu quero salida 0, podo poñer un reset, un K, poñer un 1 en K, e tamén, como estou pasando dun estado 0 ao mesmo estado, tamén podo poñer a combinación 0,0, porque xa mantén o estado anterior. É dicir, que este cambio de 0 a 0 mo provoca dous casos. Cando eu poño un 1 en reset, é un 0 en J, ou cando eu poño 0,0. É dicir, o que importa aquí é que J sea 0. Entonces, se J é 0, dá igual o que valga K. Entonces, este cambio vai pasar con J0 e K dá igual o que valga. Vale, como paso eu dun estado 0 a un estado 1? Bueno, pois podo facer de dúas formas. De 0 a 1 podo facelo poñendo un 1 en J e un 0 en K, un 0, ou facendo, se eu quero pasar de 0 a 1 é un cambio de estado, un 1. É dicir, que é o que teño que poñer? Que J sea 1, dá igual o que valga K. Así, J1 e K dá igual. Como provoco nun biestable JK un cambio 1 a 0? Bueno, pois para que a salida sea 0 no estado siguiente, eu podo facer que a entrada K sea 1, 0, 1, e a J0, ou como é un cambio de estado, pois con un 1. É dicir, o que me importa é que K estea 1, dá igual o que valga J. E finalmente, o último cambio que me pode aparecer, que eu teña un 1 no estado actual e que queira un 1 no estado siguiente. Vale, como paso de 1 a 1? Bueno, pois podo facelo de dúas formas. Como quero un 1 na salida, podo poñer J a 1 e K a 0. Así xa teño un 1 na salida. Ou como quero manter o estado actual, pois podo poñer 0, 0. Entonces, que é o que teñen en común? Que K ten que valer 0. Dá igual o que valga J, se K vale 0, a salida siguiente vai ser 1. Vale, xa teño o que teño que facer a cada J e K de cada un destes biestables cando eu quero estes cambios. E que cambios quero aquí? Pois xa puxen nesta tabla. Quero pasar de 0 a 1, quero pasar de 1 a 4 e así. Entonces, agora vou analizar en cada unha destas salidas, Q3, Q2 e Q1, que combinacións de J e K lle teño que dar para que o cambio sea o deseado. Por exemplo, aquí quero pasar de 0 a 0. Como teño que poñer J3 e K3 se quero pasar de 0 a 0? Bueno, pois de 0 a 0 é 0x. De 0 a 0 en J2 e en Q2, 0x. De 0 a 1, pois de 0 a 1, 1x. Vamos ao seguinte número, á seguinte secuencia. De 0 a 1, pois de 0 a 1, 1x. De 0 a 0, 0x. De 1 a 0, x1. No siguiente, de 0 a x me dá igual, de 0 a x, xx. Non se vai dar este caso. XX, XX. Este caso me dá igual as combinacións porque non se vai dar este estado.
E aquí pasa o mismo. Isto é ventaxoso, porque despois, cando fagamos os diagramas de Carnot, vanse a simplificar moito. Vamos ao seguinte, de 1 a 1. Pois de 1 a 1 teño aquí x0. De 0 a 1, pois de 0 a 1, 1x. De 0 a 1, 1x tamén. E agora no seguinte vou a un estado que non se vai dar na secuencia, me dá igual as combinacións porque non me importan, e neste tamén. Fixadevos que vai quedar moi simplificado, xa se podría ver a simple vista. E vamos á última, pasar de 1 a 0 en todas. De 1 a 0 é x1. x1, x1. Fixadevos que eu estou dando para cada combinación de estados como teño que modificar as entradas. Pero realmente isto ven a ser unha tabla de verdade con 6 salidas. E agora como a simplifico? Bueno, podo facelo a ollo ou podo facer mediante mapas de Carnot. Vou facer un par delas mediante Carnot e as outras pois xa as fago a ollo. Por exemplo, vou facer J3. Como facíamos o diagrama de Carnot? Vou a coller un folio en blanco para que non quede tan chapuzas como está quedando. Bueno, J3 vamos a facer que dependa de Q0, Q1 e Q2. Perdón, Q3, Q2 e Q1. Q3, Q2 e Q1. Pois, por exemplo, vou a poñer así. Vou a poñer arriba Q2 e Q1 e aquí Q3. Recordade que tiña que poñer todas as combinacións posibles. 0, 0, 0, 1, 1, 1 e 1, 0. E aquí 0, 1. Vale, e agora analizo J3, que é o que quero averiguar, que teño que meter nesa entrada J3, de que depende para que me salga o que eu quero. Pois J3 leva un 0 en 0, 0, 0, 0. Vale, pois leva un 0 aquí. E leva un 1 en 0, 0, 1. 0, 0, 1. 0, 0, 1 aquí. E todo o demais son x, é dicir que as podo usar para simplificar. Entón eu que teño é que meter este 1. E este 1 podo meter nun grupo de 4, por exemplo, este grupo. Ese grupo. E o que me saile é que J3 vai ser igual a Q2, Q1. Q1 vale 1. E Q2 cambia. Bueno, pois que Q1 vale 1. J3 teño que metelo como Q1. Vou agora a K3 e fago o mismo. Podía facer xa a ollo, pero bueno. Q2, Q1 e Q3. Vale, K3. K3 ten un 1 para 1, 1, 1, 1. Aquí. E ten un 0 para un 0, 0. Un 0 para un 0, 0. Aquí. E todo o demais, x. Vale, pois agora fago outra vez un grupo de 4, de 8 non podo nunca. E o que se repite aquí é Q... 0, 1, 1, 1. Ah, vale, é o mismo que outro, que o anterior. Sí, é o mesmo grupo, por eso me extrañaba. Vale. K3 tamén o teño que conectar con Q1. Ben, agora vou co seguinte, J2 e K2, vale, pois fago o mismo, fago un mapa de Carnot para simplificar, poño a mesma secuencia para non perderme, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, e agora leo J2. Vale, J2 leva un 1 cando un 0, 0, 1, 0, 0, aí hai un 1, e leva un 0, non, leva dous ceros, e leva dous ceros cando 0, 0, 0, 0, 0, 0, e o outro é cando 0, 0, 1, 0, 0, 1, vale, e todo o demais x. Vale, e aquí podo sacar este grupo de 4, que o que me di é que J2
vai ser igual a Q3. Vale, sigo con K2. Esto sería K2. Y aquí igual que antes, Q2, Q1 e Q3. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0 e 0, 1. E agora leo as combinacións que lle teño que dar a K2. E K2, miro aquí, todo X salvo un 1, vale? Pero isto xa o que me indica é que con que poña, bueno, se vou volo poñer, hai un 1 cando todos uns. Aquí habría un 1 e todo o demais X. Aquí sí podo facer un grupo de 8. Todo isto, un grupo de 8. E que é un grupo de 8? Pois que compoñera unha entrada, xa está. Entonces, K2 igual a 1. Con eso xa consigo a secuencia que quero. Vou ahora a J1 e a K1. J1 empezo. Igual que antes, Q2, Q1 e Q3. 0, 0, 0, 1, 1, 1 e 1, 0. E 0 e 1. E agora leo J1. E J1 ten tamén todos uns. J1 tamén a 1. Xa non o fago porque todo X ou uns. Pois xa non o hai que facer. E K1 tamén todo a uns. E K1 tamén a 1. Ten todo X ou uns, pois fago un grupo de 8 e me saile que K1 igual a 1. Vou non a poñer todo xunto. O que teño que conectar en cada unha destas entradas para que a secuencia sea buscada, que era unha secuencia 1, 4, 7, 0, 0, 1, pois é J3 conectado a Q1, K3 conectado a Q1 tamén, J2 conectado a Q3, K2 igual a 1, J1 igual a 1 e K1 igual a 1, vale? E agora fago o circuito e as conexións para que, ainda que non o vou a comprobar, podédelo comprobar facendo co cocodrilo, por exemplo, e metendo os biestables e facendo as conexións e ver que a secuencia pois é a que queremos, 1, 4, 7, 0. Entonces, aquí tería Q1, Q2 e Q3. Fixavos que nin siquiera me fai falta os negados porque ningunha das salidas depende da entrada negada. Entonces sería Q3 negada. Vale, e aquí tería J1 e K1. Aquí tería J2 e K2. E aquí tería J3 e K3. E me decía o problema que tiña que diseñar un contador síncrono. Bueno, pois entonces teñolle que meter unha entrada de reloj que podo conectalas xa todas. A entrada do reloj. Esta é a entrada de reloj, que despois pode ser síncrona, por nivel, por flanco, eso como non nos indica. Vale, e agora que teño que poñer? Pois J1 e K1 a 1, vale? Pois estas dúas entradas indico así, a 1. Esas conectadas a 1. K2 tamén a 1. K2 a 1. E J2 conectada a Q3, vale? Pois aquí en J2 o que teño que facer é unha conexión ca salida 3. E agora J3 e K3 igual a Q1, vale? Pois agora esta salida Q1 ten que ser as entradas para J3 e para K3. Pois ni siquiera tuvemos que usar portas AND, porque resultou un contador sencillo. Se este circuito o simulades nun simulador, como pode ser o cocodrilo, a secuencia de salidas que íbamos a ter, pois era a que buscábamos, salvo o pequeno error que se podido pasar. 1, 4, 7, 0, 1, 4, 7, 0, e así sucesivamente. E para asegurarnos de que funciona ben, incluso podíamos poñer aquí unha entrada clear para levar todo a cero e que forme parte da secuencia, porque imaginadvos que hai un error e aparece un 2, como aquí o 2 non o tomemos en conta, lévanos a calquer sitio, ou non telo en conta. Entonces, con esta entrada clear limparíamos todos
empezaríamos en estado cero. Vale, e o quinto exercicio, utilizando biestables D y puertas lógicas, diseñar un contador síncrono que realice la siguiente secuencia de conteo, 0, 1, 3, 5, 2, 7, 4, 0, pois é moi similar ao que acabo de facer. Tedes que partir dun contador D, pero no contador D é máis sencillo, porque nun contador JK tuvemos que facer este análisis de que combinacións de JK nos leva de 0 a 1 e de 1 a 0 e de 0 a 0 e de 1 a 1. En cambio, nun biestable D, recordade que se nós temos entrada 0, salida 0 e entrada 1, salida 1, co cal é moito máis sencillo, a secuencia vai quedar máis sencilla. Bueno, sinto rollo, recordade poñervos en contacto comigo os que tedes recuperación e os outros para facer as probas. Eu estou disposto a dar facilidades. Recordade tamén que a mitad da nota vai ser as actividades, o 0,75 é se posible. Algúns estades enviando casi nada. E a outra mitad a prova pertinente. Temos tamén por aí un examen pendiente de motores de corriente continua. Vou non incluir nestos exámenes dos que vos dou a elixir 2 temas. Cada un de vos pois examínase daqueles 2 que queira. Concretademo canto antes tamén as fechas, porque é ventaxoso para todos. Vale, un saludo, chao.